A COVID-19 está tendo efectos no mercado de traballo, aínda que con respecto a abril de 2020, cando se registrou a cifra máis alta do paro e que marcou o impacto inicial desta crise sanitaria, hai un descenso de 2.042 parados menos. En termos interanuais, todas as comunidades autónomas sofren soben a cifra de desemprego con respecto a 2019, pero o ritmo de subida en Galicia resulta moi inferior ao ritmo medio estatal. De feito, Galicia é a cuarta comunidade autónoma que acusa un menor ritmo de subida do paro interanual. A pesar deste incremento intermensual do paro, cómpre salientar a tendencia positiva detectada entre os menores de 30 anos. A subida deste mes é motivada principalmente pola pandemia. Os peches perimetrais e as restriccións necesarias para facer fronte á COVID-19 supuxeron unha menor reactivación das actividades impulsadas polo Nadal. Aínda así, esta subida é moi inferior á media registrada nos peores anos da anterior crise económica. Os datos deste mes de decembro reflicten que estamos ante unha situación conxuntural motivada pola COVID-19. Por iso, o Goberno galego está centrado no deseño de medidas que contribúan a paliar coa maior celeridade posible os efectos que esta pandemia está causando a nivel global. Neste contexto, estamos a aprobar, resolvemos en un tempo récord, as axudas do Plan Rescate para autónomos, microempresas e os establecementos hostaleiros, dotados con 86,2 millóns de euros cun único obxectivo, dotar de liquidez ás familias galegas que peor o están pasando. E seguimos traballando da man dos interlocutores sociais para activar o antes posible novas medidas de apoio. Así, á volta das festas do Nadal, retomaremos o diálogo social e as reunións cos autónomas para poñer en marcha novos programas de axudas que acompañen aos sectores perxudicados polas restriccións sanitarias. Traballamos tamén na posta en marcha para este ano dun novo programa para impulsar novas iniciativas empresariais que permitan crear emprego e desenvolvemento económico baixo calquera fórmula xurídica cun eixo común, atender as necesidades non cubertas no territorio. Trátase dunha iniciativa para contribuir a desenvolver cadenas de valor vinculadas a industrias ou servizos presentes no territorio para crear emprego e economía social de proximidade.